a temática da comunicación desde a metodoloxía do coaching e céntrase fundamentalmente na comunicación periodística. Por tanto, é un máster que está diseñado, orientado a todos aqueles estudiosos do ámbito da comunicación e concretamente do periodismo, que queiran coñecer a metodoloxía do coaching. Vai a ser un máster que compatibiliza totalmente a vida familiar, a vida profesional e a vida formativa. O curso ten unha parte presencial, podemos decir, que son as prácticas dos alumnos, que algúns poderán facelos aquí e outros nos países de orixe. Pero fundamentalmente a modalidade é docencia en tempo real, o que se coñece hoxe en día como DTR. O profesor pode impartir as súas docencias desde Santiago de Compostela, desde Madrid, desde Bogotá ou desde Miami. E os alumnos poden estar en calquer país. E a un determinado día, unha determinada hora, o profesor ten a clase correspondente. E os alumnos sígueno, os profesores ven os alumnos, falan cos alumnos, hai interacción, os alumnos falan co profesor, de tal maneira que a diferencia é que en vez de ser entre 4 paredes, como a tradicional, pois en este caso non hai paredes, e os alumnos e os profesores están nos seus respectivos lugares de traballo, onde viven, e desde ali poden seguir perfectamente un máster oficial que logo vai a darlle opcións a facer un doutoramento no ámbito da comunicación e do periodismo. Os alumnos poderán facer prácticas nos seus respectivos países, en editoriais, en periódicos dos seus respectivos países, pero, sobre todo, este máster, a Universidade Libre Corea, vai a poñer en marcha un novo periódico, un periódico didáctico, un periódico de escola, de tal maneira que todos os alumnos do máster poderán, desde o primeiro día, colaborar, traballar, o sea, teremos unha redacción internacional. Sobre todo, vai ser un periodismo de opinión no ámbito académico ou universitario, no ámbito económico, no ámbito deportivo, nos distintos ámbitos. Os nosos alumnos son fundamentalmente da comunidade iberoamericana de países. Como non temos esta universidade, de momento solamente ten 8 facultades, pero non temos estudios que ten a Universidade de Santiago ou de Coruña ou de Vigo, pois vamos a atraer, vai a ser unha polea para atraer aquí alumnos de todos os países de América e de outras partes, de outras latitudes.